En capítulos anteriores, vimos como o noso viaxante anda a procura dun lugar moi coñecido polas fermosas rúas do casco vello de Ourense. Pero hai que ver que sí que andaba un pouco perdido. Vamos a ver se al final atopouno, que este home nos vai enredando en calquera cousa. Aí vai dereitiño para a fonte, que seica nos anda algo acalorado. Agora sí, parece que xa enfilou camiño para ali. Dinos, viaxante, que te contou Martín Fernández de Bagua Gastrobar? Por fin un día te vexo traballar, eh? Desgraciado. Non me quedaba atrás. Bueno, a ver, Martín, presentas aquí un cocido. A noso Que quixeches expoñer aquí? un cocido tradicional, como facían as abuelas, pero reversionado, digamos, fusionado un pouco con Japón. Leva morro, pata, orella, un pouco de lacón, chourizo, repolo, quitamos os garbanzos unha vez cocidos, facemos o crujiente, co caldiño producido de cocer todas as carnes, texturizamos e nada. O sea, que non é só hamburguesas. Hai cousas. Hai comida gallega reinterpretada. Pois nada, comenzamos. Este supoño que será do Grobo ou que? De Villa García. De Villa García. Dijo pola cuchara de ouro, porque, sabes, non merece menos. O mexillón é unha cousa que nadie valora, pero para min é do marisco top. Que pasa? Que é como sempre, que vale pouco non valoramos. Exacto. Antes de nada, as llozas tiñan un sabor espectacular de cocido. Por que o pimentón? Antes botábamos a allada, Ajá. pero queríache botar a allada neste plato. Vale. Porque facemos unha allada, pero con allo negro, feito na brasa, e aceite de sésamo. E isto, que nos presentas aquí? Un tiradiño de mexilón, pero galego-peruano. Mexilón Caramba. de Villa García, Ajá. facemos unha salsa de maracuyá, ají amarillo e lima, Caramba. un pouco de caviar afumado, e na propia salsa, que a auga de abrir os mexilós, e un pouco de cabezas de langostino, damoslle un punch aí de sabor a nada. Bueno, pues nada, vamos a probar. probar. Sigue currando, que, a ver, non viñamos a que estuveras a descansar. No, hai que currar, hai que currar. Bueno, vamos a probar. Bo proveito. Bueno, pues nada, los mejillones espectaculares. Yo me quedo con la lima, siempre los tartares, los ceviches, yo es que soy muy fan. Y creo que no andamos lejos. Non andamos moi longe. No andamos lejos, o sea que, cuéntame. Nada, en este caso un stick tartar que no le voy a llamar tradicional porque cada uno lo hará a su manera. Solomillo de robia gallega, sin maduración en este caso, pepinillo encurtido y cebolla. Ajá. El aliño ya sí que es más nuestro freestyle, mostaza antigua, y ya el resto partimos de un kimchi coreano que fermentamos nosotros, un poco de salsa de ostras y 2 ingredientes más que nos quedamos para nosotros. ¿Y el kimchi qué viene siendo? Un fermento de repollo coreano. Bueno, Ajá. nosotros lo hacemos con repollo, manzana, harina de arroz, zanahoria, ajo y jengibre. No, porque es que al final, claro, vosotros controláis. Cada uno, Pero claro, el fermento kimchi, a mí me lo hará a dices su kimchi. manera. Nosotros hacemos esa receta. oye, que Y nos va bien. lo que son los dippers estos que Los vienen. dippers es un crujiente de maíz. Ajá. Y por encima lleva unos puntitos de... En vez de integrar la yema de huevo, lo que hacemos es una mayonesa de huevos fritos con puntilla, Vale, para darle un toque y... vale, pues vamos a ello. Nada, a ver, non podíamos marchar de aquí sen probar unha das túas burgers, porque recordemos que hai 2 concursos de hamburguesas en España, Burger Spain, que o ganou Argentinos da Estrada, e hamburguesa gourmet, o Burger Combat, que o ganou este señor, non esta hamburguesa, pero bueno, non é unha hamburguesería al uso. No, non debería ser. Entonces, bueno, aparte do que probamos, que estaba todo delicioso, pois ahora, eso, non marchar de aquí sin probar isto, ¿no? Sobre o stick tartar, a min encántame, xa che dixen antes, e creo que está ahora mismo no número 1 da miña lista o teu. Sí. Sí, porque me gustou moito un curtido polo medio, non era así como carne, a ver, evidentemente é carne cruda, pero non era carne en xebre, sabes? Porque eu tiño comido tartar e era carne casi.
e isto cos encurtidos e con tal, xa chego está ahora mesmo no número un dos meus favoritos. Contame, que temos aquí? Pois a nosa chamase queixo burger, pero é unha versión dunha cheeseburger, pero nivel pro, digamos. E que queixos leva? Leva queixo da Amalia, leva queixo néboa, que é de Ganaderías Quintián, e logo leva De Quintián? un curado Hostia, un curado de ovella. Os tres son de leite cruda, para darlle un punto así, e todos son galegos, como comprenderás. E leva unha mayonesa con mostaza e mel picante que fai aquí, que se chama 12 bagua. Ai, coñezo. Pois que sepas, mira... E, bueno, a carne é de Lugo, neste caso, de Abel de Urogal, son 50 días de maduración, e facémola no camado á brasa. Bueno, ten un aroma espectacular, Pois de Quintián empecé a conocelos na pandemia e non facían o queixo. Estaban aí en proxecto a ver que sacaban, non sei que tal, e a verdad que bueno, pois eu un produto espectacular. Fai 2 semanas, o sea, conocía o xa, pero non había probado queixos. Provei fai 2 semanas o néboa. E canto tempo leva e por canto tempo vai a estar? Indefinido, o sea, hasta que acordes. Mañá chegamos e facemos outras 2 distintas e quitamos esta e metemos 3, quitamos o día seguinte outras 2, vamos cambiando. Pois xa sabedes, apurade porque por non hai. Tuven que vir eu para probala rápido. Exacto, bueno, isto boa, vamos a darlle duro. Que aproveite. E non pares, que te vexo moi relajado. Bueno, pues nada, la hamburguesa... Eso, ¿qué tal la hamburguesa? Muy bien, los quesos súper sabrosos, súper... Nuestra cheeseburger Pro Max. Y bueno, de esto, todo el sabor del chocolate te quedó aquí, O resto non sei se lle quedou sabor, pero este tiña todo o sabor. Sí. Bueno, pues nada, un placer. Xo falamos moitas veces. Isto non é, eu sabes, non é modo influencer, non é modo, isto é vir a estar cun colega e bueno, ahora que hai tantos concursos, a ver cando facemos algo a gallega. Algo a gallega. Por mí encantado. Porque aparte sei que o tema dos caterings e eso che dá ben, vas a estar este ano en xantar, podes anunciar algo, ainda non se sabe, non? Todavía non sabemos. O ano pasado o puesto de xantar da provincia era, non? Sí. O gestionaba el e bueno... No, eu estaba de invitado aí ca Unión de Hosteleros, pero este ano non sei que vamos a facer. Se estarei con eles, se estarei con Cociña Ourense... Pois de feito descubrín outro día que a festa do lúpulo, a ruta do lúpulo, é unha ruta con cervezas artesanas e tal, e é dunha empresa daqui de Ourense. Non sei se coñecías. A de Caída de Allariz. Non che sei, eu sei que son daqui de Ourense. La ruta del lúpulo que estuveron fai pouco en Vigo. Pois seguramente xa da empresa que hai en Allariz que fai as cervezas artesanas. E así que nada, eu que che digo, xa falamos moitas veces, eu creo que fai falta algo de cociña ourense ou de todas as cociñas de Galicia. Alguén terá que arrancar, pero creo que hai produto, sobre todo porque eu creo que estes produtos non é unha hamburguesa de queixo, é unha hamburguesa con nombre e apelidos, con queixo, non é unha cheeseburger cualquiera. Por eso, non, cheeseburger cualquiera non, se non bote cheddar do súper entonces é o que che digo, que eu creo que aparte o que falábamos outro día, non? Destes que xa che dan uns guantes para comela, porque te vas a entoufar en cheddar, porque non é outra cousa que sea cheddar. Non é nin cheddar, é pasta. Unha salsa desta. Entonces, bueno, un placer. Era unha deuda que tiña contigo e bueno, a ver se cando temos a caravana presentas algo e o facémolo ali. Seguro. Vale, un placer. Tú onde queires, alá vamos. Aquí tedes Bagua Gastrobar, non sei por que digo Gastromar. Gastrobar. Podemos abrir no mar. Igual é unha señal. Igual é unha señal. Vente pos Alnés. Bagua Gastrobar, o chef Martín, e aparte un tío dos de verdad, que mira pola súa terra, que fai cousiñas con moito gusto, con moito cariño e sempre cos pés na terra. Quero que viñeu ver se tiñas os pés na terra. E por ahora? Pero por ahora sí. Por ahora sí. Vémonos na próxima parada.